Pois temos o fin de curso das actividades de labores, de corte e confección, patchwork e bolillos. Xa é a quinta edición, sempre facemos coincidindo con finales de xuño, o primeiro sábado de xuño, máis ben. Montas a exposición un día antes, coa axuda das profesoras de Mar, Marité, Concha, e tamén o taller de confección de bolsos, que foi unha actividade que comezou nova o ano pasado, que tamén é todo artesanal. E tamén Lola, que é profesora, nos bota unha man onde montouse a exposición e hoxe pois estamos aquí celebrando un día de xuntanza. Pois non é con ánimo de lucro, ni moito menos. Aquí simplemente a exposición é para amosar o que se fixo ao longo de todo o curso nas distintas actividades, que a xente vexa o que se fai para que despois no ano seguinte, neste ano, o curso seguinte, en outubro, pois se alguén quer anotarse a actividade, pois poida cando abra o plazo. É simplemente eso, é amosar un pouco as actividades que hai, as labores, nada máis. Homes nada. Miña nai di que cando vai a Camariña salía hai moitos palillados, pero aquí os homes non se animan ningún. De feito, creo que non hai ningún home apuntado en ninguna actividade. Pero bueno, veñen, miran, pero aínda hai moito traballo por facer aí a mentalidade no que entramos. Move to the city, lose all your heart. She want that pretty, you ain't too smart. Plenty of girls and boys in love. Plenty of girls. Non sei se eu digo que case todo está inventado, pero bueno, pode surgir algo como pasou co de bolsos, que foi algo moi curioso e que a xente aceptou. Este ano houve outro grupo máis, pero ao haber xa labores, bolillos, non sei se algo de punto, crochet, que lle chaman agora, algo así, ou de calceta, pero bueno, ainda pode haber algo máis. Nós estamos abertos a toda clase de actividades que se poidan ofertar. Plenty of girls and boys alone. En principio, eu este ano apunteime porque me chamou a atención unha das actividades, pero bueno, sí que é certo que a media de idade é bastante alta. Hai xente xoven, pero non somos a maioría. Non sei por qué, quizáis a xente, eu entendo que eu porque traballo aquí, pero a xente que non traballa aquí e que está fora, compatibilizar os horarios é un pouco complicado. Pero bueno, desde logo a xente ven, encántalle, pero bueno, eu entendo que é complicado. Xa no meu grupo hai xente da miña idade que falta moitísimo, porque tes nenos, traballo, entonces é complicado.